Bien. Neste país que combateu sempre durante os últimos 30 anos, se non chega a combater nin siquera, existiría no mapa galego. Bueno, pois, mesmamente, porque todo eso é así, porque frente a ese cliché, a realidade, exactamente, é a realidade antitética. Por eso mesmo, nós estamos aquí, e por eso mesmo a Marea, e por eso mesmo nun medio especializado do prestigio que ten Mediapart francés, unha serie, unha reportaxe, unha serie de artigos con entrevistas a personas, algunas que están aquí para empezar os tres alcaldes, o que decía era que Galiza convertiuse na Península Ibérica, no laboratorio das novas formas de facer política e na retorno da esquerda social ao poder frente a todos os tres que se viven e non os que se viven. Tambén as tres dimensións, a dimensión dos dereitos e liberdades republicanas e democráticas que compre recuperar. Que acabe coa progresiva e constantemente infamante desigualdade e cunha economía que nin é tal cousa xa, sen sempre unha praxeología que converte os seres humanos en simples cousas. E a terceira dimensión é a sustentabilidade dos ecosistemas e, por tanto, da biosfera. E tres escenarios, o escenario da nosa propia nación, que ten que ser a súa libre decisión. O escenario do Estado español, que compre ser reformulado como cidadáns individualmente e como os povos acompañantes de cidadáns. E o escenario dunha Unión Europea, na que é indispensable camiñar conjuntamente con todos os demais povos, coas esquerdas de todos os demais povos, as esquerdas sociais e a cidadanía común, para lograrmos que a Europa merece ese nome, que non sexa a Europa dos imperios coloniais, que non sexa a Europa das guerras mundiais, que non sexa a Europa das atrocidades dos fascismos dos 20 e 30, senón que sexa a Europa dos cidadanos, a Europa dos povos, e a Europa dos dereitos sociais que consigamos poñer como modelo o resto do planeta, no tanto de que sexamos unha vergoña para a humanidade. Hai Marea, a partir de...